Empezamos polas baixas, non sei se aparte dos coñecidos, se hai unha máis. Pois non, Uña, Rubén e Alberto son as baixas que hai. O resto están en condicións. Canto lle falta? Bueno, Uña o que menos, pero non sei a Sí, Uña a semana que ven, Alberto, bueno, ainda ten unha pequena molestia, deu aí un pasiño atrás a semana pasada, pero bueno, hai que ir probando a ver que sensacións ten, e Rubén xa está empezando a trotar, iso é boa señal. Bueno, supoño que este partido, non sei un poquinho como está o ánimo do equipo, porque despois de ser quizás superiores en prácticamente todos os partidos e non gañar, pues, supoño que tamén é algo frustrante, non? Sí, bueno, nada, con ganas de que chegue o domingo para volver outra vez á senda de los 3 puntos, non? Para non ser un partido importante, porque bueno, o que diste, máis alá de que o equipo a nivel de xogo, a nivel das cousas que fai durante os 90 minutos para intentar gañar os partidos, pois vemos que vai na boa liña, pois pensamos que pagamos un pouco pois nos metros finales, non? Que é o que nos faltou estas últimas jornadas. A partir de aí, pois, bueno, un desplazamento fora, que sempre son moi complicados, un rival que precisamente esta jornada gañou o seu primeiro partido, ademais de gañar o seu primeiro partido, sae por primeira vez dos postos de descenso, e que na súa casa pois todavía non perdeu. Seguro que están cos ánimos moi altos e con ganas de que chegue a Compostela para darlo todo. Por tanto, sabemos a dificultade que nos vamos a encontrar. Bueno, un pouco como decías, o cabalo de batalla outra vez será eso, un pouco afinar a puntería e tamén atrás con rival, pues, prácticamente na letriña non faga gol. Sí, eso é así. Ao final, pois, bueno, nos levamos unhas estadísticas tamén do que vai pasando ao longo do partido. Esta semana pois aproveitábamos para profundizar un pouquiño nesa liña, en facerlle ver ao equipo que facemos moitas cousas para intentar conseguir os 3 puntos, pero que realmente pois que non estamos tendo eficacia, non? Pois un dato, por exemplo, é que contra o Bergantiños queda alá, non? Pero o porcentaxe de ocasións ou posibles finalizacións en gol, mediacións á área, ademais, pois houve un cómputo total de cerca de 24-25 para o Compostela e 8 para o Bergantiños, e os resultados xa sabemos cal foi. Ao final sabemos que desas chegadas ou proximidades á área temos que intentar sacar máis rendemento, e ao mesmo tempo pois as poucas que nos generan pois que non se leven tanto o premio. Bueno, non sei que un pouco máis tendes do rival do Ruín. Bueno, pois sobre todo o estado anímico, o que che dicía ao principio. É un equipo recén ascendido, non ten absolutamente nada que perder. Todos os equipos que xogan contra o Compostela van ao 200%, ainda por riba vamos a súa casa, que a súa afición, e como che digo, pois veñen de gañar o seu primeiro partido, e ainda por riba pois esa victoria lles fixo salir deses postos directos de descenso. Van nun momento anímico, están nun momento anímico moi alto, e estarán esperando por nós pois con cuchillo entre os dentes, que se suele dicir. Entonces, eso pode ser o que máis non é que me preocupe, pero sí que o temos que ter en conta polo tipo de partido que se pode dar, porque temos que ter moi claro que nós temos que ir igual ao 200%. Creo que é importante para nós volver á senda da victoria, e ainda por riba pois habendo enfrentamentos directos este fin de semana que nos volverían outra vez a meter aí entre os 4 primeiros. Xogades pola mañá, verdad, como pasando xogaste bastantes partidos pola mañá, se perdeu ben, non sei se te dá igual xogar pola mañá, se te preferirías pola tarde, como cambias os esos horarios?
a ver, neste caso... Hai cambio de hora, claro. Hai cambio de hora, sí, é certo, pero neste caso un desplazamento, bueno, non lonxe, pero sí que nos fai va a estar unha hora e media antes como acostumbramos, estar ali ás 10:30, hai que salir cedo de aquí de Santiago, e a xente que o mellor pois é de fora, Coruña e por aí, pois se teñen que levantar moi temprano. É un horario que non estamos habituados, pero así está establecido. A semana pasada xogamos en ese horario, como ti ben dís, pois os anteriores partidos nas temporadas anteriores pois se nos deu ben, ojalá así sexa. Vale. Bueno.